Realizamos unha visita ao Parque Natural de Corrubedo para observar e coñecer os variados ecosistemas deste parque. Grazas ao noso guía, puidemos comprender toda a riqueza paisaxística que presenta, ademais da súa fauna e flora. Logo quixemos afondar máis no tema e aquí vos presentamos este traballo. Existen varias formas para garantir a protección, conservación e mantemento da flora e fauna dun espazo natural. Unha desas formas de protección atópase creando un parque natural, como é o caso do Parque Natural Dunas de Corrubedo en Lagoas de Vixán e Carregal. O parque atópase no municipio de Ribeira entre a ría de Arousa e a ría de Muros e Noia. A fauna e a flora de Corrubedo é moi variada, porque ten especies endémicas e algunhas que están en perigo de extinción. Existen unhas 7 especies de anfibios, que veñen ser o 70% das de Galicia. Entre eles, o escasísimo sapo de esporas, a rá verde ou o sapiño pinto. En canto aos réptiles, hai unhas 14 especies que van desde as cobras de colar, Natrix natrix, a vibro de Seoane, endémica de Galicia, pasando polo lagarto das silveiras ou a salamandra. Os censos de aves acuáticas dos últimos anos proporcionan unha media de 2.300 individuos reunidos en máis de 35 especies. Algúnas tan escasas como o chorlitego patinegro pillara das dunas, que chega a primavera para aniñar entre os montes de area. Non é infrecuente observar aves mariñas de paso como corvos mariños, alcatraces e negrones. Flora. Podemos atopar ata 237 clases de vegetais, moitos dos cales están perfectamente adaptados á aridez e inestabilidade da zona, como o cardo mariano, e outras adaptadas á auga como o carrizo ou cana común. Outros vegetais son endémicos do noroeste peninsular, e algún deles en perigo de extinción, como o estirpo pinchudo ou Lanaria arenaria, coñecida como caxariños. Pegadas humás no Parque Natural de Corrubedo. A febre do wolframio deixou a súa pegada no Parque Natural. Un mineral moi prezado pola industria militar. Antigamente existía un curioso aproveitamento dos restos que traía ao mar e consistía na recollida de leña e madeira, aínda que en ocasións encontraban restos de maior valor